Estamos chegando ao remate do noso roteiro que empezamos pola mañá en Berres, no encontro de Rosalía con Abelina Valladares. Seguimos en Callobre, no encontro de Rosalía con Manuel García Barros. Agora pola tarde comezamos en Lamas, no encontro de Rosalía con Varela Buxán. E pechamos o círculo nestes encontros poéticos, nestes encontros de afecto de Cavada Vázquez e Rosalía. Imos a comezar as palabras que se adican de sentimento, de sensibilidade, as palabras de vos sentir dos que están aquí, e ten a palabra Manuel Cavada. Moi boas tardes, aquí estamos todos reunidos para facer un pouco de recorde do meu tío, ao que eu nunca coñecín, porque cando el morreu tiña eu pouquiños meses, o sea que non me acordo de... Seguramente me bicou algunha vez, pero pouca cousa. Leovos un pouco que está aquí e cando vos aburrades, pois xa acabo. Cando empecé a me interesar pola figura do meu tío, que chamamos o tío Pepe, así nos ensinaron, hai xa 20 anos, eu volví entonces de Alemania no ano 69, estaba levado bastante tempo fora. Eu, de meu tío, non oira casi falar a meu pai ni nada, pero chamou a atención o libro ese, eu empecé a lelo e non entendía ese galego. Bueno, despois, ollando aínda moito máis cara atrás, cando el, vítima dunha inoportuna e rápida enfermidade, que foi unha apendicitis que se complicou, meu pai dicía que morrera dunha enchenta, bueno, morri só 34 anos, que son as cousas, ele era moi novo, en Linares, en Xaén, o 2 de abril do ano 36, sempre decimos meus irmáns que se ele seguira vivindo seguro que o mataban, porque ele era do Partido Galeguista, en fin, estuvo todo na fundación do Partido Galeguista e todo iso, e bueno, morreu, digamos, antes. Respecto da súa obra literaria, porque imos recordar un pouco por onde iba Cavada Vázquez na súa poesía. Eu non entendía ben, como digo, o galego daquela época, digo, de Vagalumes, nin sabía moito de literatura, pero empecé a ler e ver, pareceu moi sentimental, pensaba eu en Rosalía, do que naturalmente sabía algo, pero pouco máis sabía. O caso é que cando el morreu, pouco antes de morrer, porque todo foi moi rápido, empezaron a falar del, falábase de que tiña relación con Pondal, con Lamas Carvajal, con Curros, tamén con Guerra Junqueiro e máis Teixeira de Pascuais, e tamén Iglesia Alvariño, Otero Pedrallo, que era moi amigo del, e cando el morreu dixéronme que eu estaba fora de España entón, que veu aquí, cando trasladaron os restos de Jaén para acá, enterraron onde está agora, estuvo Otero Pedrallo debaixo dun carballo, porque era moi amigo del, e entonces falou aí cousas, eu sei dun poema tamén que fixo el e tal, que está recollido, e tamén, cando saiu o Vagalumes, pois mandoulle rapidamente a seu amigo Otero Pedrallo, o sea que estaba moi ben relacionado. Entonces falaron del, con Loa e tal. Coido, sin embargo, que máis alá de todo isto, a súa poesía, como quizáis toda a poesía auténtica, é expresión dunha experiencia humana moi fonda que tivo Cavada Vázquez no seu tempo. Eu chamolle a isto como vivencias do tempo. Nesa especie final de literatura galega, e aí está tamén metido Dolores Vilavedra, me parece que é autora, está metida en cousas que eu escribí nun artigo sobre isto, e recolle esta idea. Ten unhas vivencias moi fortes, o que chamo o tempo pasado, o tempo presente e o tempo futuro. O tempo pasado pertence a desgracias, problemas e cousas disso. Nese contexto, el ten un poema donde di que a súa poesía provén da dor esta na súa vida. Lévola rapidamente.
Na gallola do meu peito ten un seu niño, un rei señor, que a sofrir penas afeito canta as feridas da dor. Foi alegre en tempos idos, mas nunca soupo cantar, hasta que os dores buídos o chegaron a magoar. O rei señor e mestre é meu estro, nacencia da dor mestro, que meus versos inspirou, que a doce malenconía, desde que fuxeu a alegría, no meu peitiño aniñou. O sea, o tempo pasado hai moitos poemas que se podían enumerar aquí. Outros poemas están máis centrados no tempo presente. E aquí entran outros moitos que están en relación coa ledicia de vivir, etc. E despois hai un terceiro grupo que é el como político que sentiu que teña unha gran vocación política e por iso deixou o seminario e chegou a diácono incluso e fixo a carreira de licenciatura en fixo mestre e a licenciatura en filosofía, letras, sección historia e no pouco tempo que el viviu. Entonces xa se encardinou, xa estaban descardinados nas Irmandades da Fala e rapidamente despois na fundación do Partido Galeguista. E aí estás a este terceiro grupo, Tempo Futuro, é o que dedicou moitos versos. Fixéronse varias escolmas de vagalumes, unha fixera o Álvaro de las Casas no ano 1939, despois Fernández del Riego e tamén outra segunda de Fernández del Riego. Aquí hai unha cuestión que a poesía de Cavada Vázquez é considerada por moitos merced a unha clasificación que se fixo algo rapidamente de decimonónica, é dicir, que non ten o aspecto ese do modernismo, desas corrientes novas que empezaron a desenvolverse a comezos do século XX. E é verdade eso, pero non é toda a verdade. O caso é que nesto influíron moito pois Conceiro Freijo Mil e despois Fernández del Riego e despois o mesmo Carballo Calero. Todos se copiaban uns aos anteriores, porque o libro Vagalumes quizá era difícil de encontralo. Pero el, de logo, tiña unha formación humanística e movíase moito neste aspecto, digamos, clásico ou tradicional, rosaliano, entendido no sentido máis tradicional, pero enseguida se apuntou tamén a esas novas experiencias e novo estilo modernista. De feito, na biblioteca que tiña aquí en Barro, ali había poesías, trozos de periódico, todo eso de Manuel Antonio, de Otero Pasandín, de Amado Carballo, que eran modernistas. Entón se ve que él, de feito, escribiu nos últimos tempos da súa vida, escribiu bastantes poesías tamén, que non saíran naturalmente en Vagalumes, pero tamén deste estilo modernista. Respecto de Rosalía, que é o que nos interesa hoxe en día, hoxe, na festa esta do seu aniversario, leo un pouco máis aquí. Cavada Vázquez está moi próximo a Rosalía nese común sentimento da existencia. E coido que neste contexto é moi significativo o feito de que o poema que lembramos hoxe aquí, que van a ler, me parece, a Rosalía, foi pronunciado xa máis alá dos sentimentalismos diante da estatua de Compostela, ali na Alameda, onde está hoxe ali, ben ergueita, nun momento moi importante. E foi Cavada Vázquez precisamente o escolleito, non sei como sería a elección. Era o primeiro alcalde republicano elexido democráticamente ali en Santiago, ali acudiron de todos os sitios de Santiago, unha gran magna procesión hasta a estatua ali. Entonces ali tuvo ao lado da estatua de Rosalía a poesía que leran hoxe, que é unha especie de invocación a traballar por Galicia. Por iso, na poesía aparece ali Rosalía, aparece como forza simbólica interior que nos debe converter en cabaleiros das liberdades sacras da terra. É dicir, que isto que se apunta en Rosalía, pero non de unha maneira tan abundante, nestes poemas, sobre todo este de Cavada Vázquez, aparece moi destacado. Ben dicían algunha vez Murguía, cando estuve lendo aí atrás algo do seu marido, Murguía, de Rosalía, sobre a súa dona, e supoño que a conocería ben, que Rosalía
E Murguía era como lume, como raio que abrasa, ou tamén que a súa dona pasara a súa vida co pé sobre a brasa. Ela estaba nunha situación anímica moi tensa, moi ardente. Quizáis tamén por iso formulaba Cavada Vázquez neste poema ao final o seguinte: queremos, Rosalía, que hoxe acenda, se é lume, pois acenderá, non? No noso peito as roxas labaradas que outrora os teus cantares e as túas follas novas inspiraran. Nas chamas dese fogo sacrosanto temprar vimos para a loita as nosas armas e a recoller alentos e folgo seguir a roita sagra que ti nos amostraches nos teus versos. Nesta altura, é dicir, cando ten Cavada Vázquez no 1931 con 29 anos de idade, moi novo, esta poesía ao final do ano vai estar xa presente na fundación do Partido Galeguista e xa estaba implicado en moitas cousas nas asociacións que se iban formando con respecto a cousa política desde que se aprobou a República. E acaba desta forma ese poema: Galicia, nai Galicia, terra nosa, callamos por Galicia na batalla. Así acabamos, como se estuveran vendo, verdad, ou sospeitando como irían as cousas. Nesta actuación pública está xa que logo Rosalía no centro mesmo do pensamento de Cavada Vázquez, como vedes. Mais pódese decir tamén que ela está tamén no fondo e no sosegado interior doutros poemas escritos seus. De feito, nalgún momento puiden eu mesmo comprobar que na súa biblioteca persoal, que meu pai conservou sempre con moito agarimo, que non se quedasen os libros aí, eu estuve aí moito tempo, ata despois a trasladamos a Sabucedo, a casa de meu pai. Nesa biblioteca persoal permanecían aínda polo menos o primeiro volume, que era do ano 1909, das obras completas de Rosalía, e ademais unha edición do ano 1929 das poesías de Rosalía. Polo demais, nos propios poemas de Cavada Vázquez aparecen tamén de cando en vez referencias moi explícitas a Rosalía. Por exemplo, nun poema di el falarvos hoxe quero na fala melosiña das celsa Rosalía, que en follas novas quiso a alma nos deixar. No poema na fala meiga del. Cando despois, no ano 1926, Cavada Vázquez contaba con 24 anos, era aínda moi novo, foi presentado aí na Estrada polo seu amigo García Barros, que en Queirades, no Salón Novedades da Estrada, para un recital de poemas que describe que en Queirades moi ben como ocorreu esa presentación, que tiña moito medo a presentación e todo eso, con moita gracia. Iso foi o 12 de marzo de 1931, pouco despois de sair a luz o libro Vagalumes, que saiu por febreiro, máis ou menos, dese ano. E aparecía o seguinte: por cualquier aspecto, o que decía entonces aparece falando ali, como digo, das poesías, unha das que cita son de Rosalía. E non é neste sentido nada extraño que un poeta tan importante como Aquilino Iglesia Alvariño escribise no Faro de Vigo o 12 de marzo de 31, pouco despois de sair ali o libro, como decía, o seguinte: por cualquier aspecto que consideremos este libro, nos revela un gran poeta, un poeta de Aquilino Iglesia Alvariño, que llega a los repliegues más escondidos del alma como Rosalía. Es decir, que vino sempre o noso poeta, digamos, ao lado de Rosalía. E para rematar, porque me chamou a atención lendo aí atrás o libro de Follas Novas recién editado, a última edición, esa edición crítica que se publicou aí a pouco, que me regalou non sei quen. Como estamos de aniversarios, eu recordo que miña nai sempre nos decía, é unha pena que se perdan esas maneiras de falar, pero sempre me decía: de hoxe nun ano,
Agora dice menos, pero era sempre de hoxe nun ano. Pois Rosalía conserva eso, porque miña nai era un pouco máis nova que Rosalía, pero por aí andarían. Entonces, refíreme ao seguinte, que Rosalía nese día, no día de hoxe, pois había que decir yo mismo. Unha felicitación, por certo, que tamén Rosalía textualmente nos lembra no seu longo e popular poema de Follas Novas que leva como título A proviña que está xorda. Pois é unha poesía bastante longa e tal. E nese sitio di a propia Rosalía que está falando a viñeira de hoxe nun ano. Pois que sea para Rosalía hasta o próximo ano, de hoxe nun ano. Moito ben. Faremos certo o desexo e doxe nun ano volveremos a estar xunto. Agora, de seguido, ten a palabra Iván San Martín. Ben, moitas gracias, David. En primeiro lugar, só decir que é unha honra para min que me convidarades da organización a este acto tan fermoso. Tamén é unha honra compartir o acto con estas rapazas, estas mozas, que é unha alegría velas aquí ao meu lado. E, por suposto, compartilo con Manuel Cavada, veciño, mestre e amigo. E voume aproveitar precisamente do traballo de Manuel Cavada Castro, que recompilou nun libro que é moi interesante, que se chama Obra completa, poemas e outros escritos, de Xosé Manuel Cavada Vázquez, seu tío. Vou aproveitar este libro para ler dous poemas que non están en Bagalalumes, pero que sí que foron publicados nun medio que se chamaba Vida Gallega. Gracias, Manuel. Vida Gallega. O 20 de abril de 1923 e outro tamén o mesmo día, 20 de abril de 1923. O primeiro titúlase Na fala galega. Se queres que che conte historias de bruxas, cousiñas chistosas e contos sin fel, hei de falarche cal falan as musas na fala galega máis doce que o mel. Que o idioma galego é moito máis doce e moito máis tenro que todos os máis é cousa ben clara, calquera o conoce, por eso falaron de cote meus pais. Eu tamén quixera, se ti non recusas, desde hoxe falarche tamén sempre nel, e se queres que che conte historias de bruxas, cousiñas chistosas e contos sin fel. Galego falaron os donos da rima, Rosalía, Curros, Añón e Pondal, e así no Parnaso chegaron á cima e así conqueriron renome inmortal. E porque da terra galega non fuxas, sen verlle aos seus contos todiño aquel, hei de falarche, cal falan as musas, na fala galega máis doce que o mel. E o segundo titúlase Na tumba de Murguía. E te fuches, e xa nos deixaches na terra tan soios. Ai, non sabes que coa túa morte quedámonos orfos. E te fuches, e ti non sabías que a beira de noso inda se oucen punxentes e feros ou veos de lobos? Ai, galegos, que perda tivemos, estamos de loito. Ai, quedamos sin nai e sin pai, deixáronnos orfos. Morte negra, e ti que fixeches? Non ves que aínda somos moi pequenos? Quizais ti non saibas que el era dos nosos, mais no ceo xa está onda rosa. Contándolle contos e xa a Dios na fala galega lle piden por nosco. E morrestes, Manuela máis rosa, deixástenos orfos. Voz nova, fresca, voz nova de amor, a Rosalía, a Cavada, amor á lingua. Sara. Vaite noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo, co teu rostro que sonrindo, a sombra espanta. Canta, pasariño, canta, de ponliña a ponla, que o sol se levanta, polo monte verde, polo verde monte, alegrando as ervas, alegrando as fontes.
Canta, paxariño alegre, canta, canta para que o millón medre, canta, canta porque a lute escoite, canta, canta que fuxeu a noite. A poeta Sara estuda en donde? Como se chama o teu centro? Cei Cavada Vázquez. No Cavada Vázquez. Moi ben. E agora a compañeira Xiana ten a palabra. Nacín cando as plantas nacen. Nacín cando as plantas nacen. Nos mes das froles nacín. Nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa, mais a do triste sorrir. Con espiñas para todos, sin ningunha para ti. Des que te quixen ingrato, todo acabou para min. Que eras ti para min todo, miña gloria e o meu vivir. En donde estudas? No Cei Cavada Vázquez. Ben, e agora alguén que foi como estas mozas, pero que agora está aí, os pasos seguros, a personalidade e a lectura amada. De Mencía. Suspiros do emigrado de Cavada Vázquez. Galicia, berce dos meus amores, xardín de flores, patrio fogar. Nas aras do altar do meu peito, latexa eito o afán de atiboar. Nai santa, que no teu doce colo me decha rolo, vida e calor. Pra ti, teu fillo desta banda, hoxe che manda santos beixos de amor. Pra ti, cobizando sustento, con sentimento te abandonei. Destonces, magoado de morriña, de dor, na iciña, bagullas que chorei. Non vexo aquí aquelas veigas, fertís e meigas, que nesa hai, nin teño a quen contar meus dores e desamores, nin consolos de nai. Anduriña, cando hai, na primavera chegues voando lixeira aquel xardín. Non te esquezas de ir á miña casiña, e a coitada naiciña bicar de amor por min. E agora, adiós ríos, adiós fontes de Rosalía de Castro. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde meu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento. Muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas trimbadoras da igrexiña do lugar. Amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, caminiños ante o millo. Adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento. Deixo a casa de onde nacín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar. Deixo en fin, canto ben quero, quen pudera non deixar. Mais son pobre e mal pecado, a miña terra, ne miña, que hasta lle dan de prestado, a beira porque camiña, o que naceu desdichado. Téñovos, pois que deixar, hortiña que tanto amei, fogueiriña do meu lar, arboriñas que plantei, fontiña do cabañar. Adiós, adiós que me vou. Herviñas do Camposanto, donde meu pai se enterrou, herviñas que biquei tanto, terriña que vos criou. Adiós, Virxe da Asunción, branca como un serafín, lévovos no corazón. Pedídelle adiós por min, miña Virxe da Asunción. Xa se oyen lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar. Para min, ai coitadiño, nunca máis han de tocar.
xa se oyen lonxe, máis lonxe, cada balada é un dolor. Voume soio, sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridiña, adiós por sempre quizais. Dígoche esta adiós chorando desde a beiriña do mar. Non me olvides, queridiña, si morro de soidás. Tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Grazas. Moitas grazas. E agora, de testemunhas, dando fe do que imos facer, imos a facer unha ofrenda floral. Manuel Cavada vai facer a ofrenda a seu tío Pepe Cavada Vázquez, a nosa presidenta da Asociación Cultural Vagalumes, Clara Iglesias, no nome de Rosalía, fai a súa ofrenda desde Vagalumes a Cavada Vázquez. Ben, como dixo o profesor Francisco Rodríguez, hoxe, Rosalía, o único pecado que fixo, que tivo, foi pensar, pero sobre todo pensar en seu povo. Nós sigamos pensando, sigamos por esa tarefa, por ese camiño, exemplos e estímulos temos do bondo, e nós tamén, desde Vagalumes, iremos pouquiño a pouco dando pasos nestas dificultades que temos todos os días, pero que merecen moito a pena seguir traballando, porque o horizonte, aínda que está lonxe, gusto porque xa se empeza a ver. Moitas grazas a todos e a todas.